esa concentración obedece a chamada revalorización das pensións que o goberno realizou con respecto ao ano 2014. Como ben sabedes, o incremento das pensións é un 0,25%. Cando o IPC que o propio goberno previu para este ano é do 1,50. O cal, cando remate o ano, os xubilados e xubiladas seremos un 25% máis pobres que a principio de ano. O público é servizo, o privado beneficio. O público é servizo, o privado beneficio. Pero aparte diso, non só a cuestión do 0,25%, sino tamén que se introducen novos pagamentos nas prestacións sanitarias, nas medicinas. Hai moitas medicinas que se retiraron do catálogo de atención a determinadas enfermedades que temos que pagar na súa totalidade, non? Todo isto sumado trae consigo pois un menor poder adquisitivo que se vai acumulando por parte dos retirados. A crise social!